Vou vos contar un conto. Un deses contos que acenden a imaginación e fan soñar con tempos moi afastados, cun mundo de bosques infinitos e pequenas aldeas perdidas. No conto hai malos moi malos e bos valentes, por suposto, e tamén probas imposibles, criptas misteriosas, unha moza inocente, feitos máxicos e un final que é pura emoción. Un conto como tantos outros contos clásicos, salvo que este, segundo aseguran moitos, sucedeu de verdade. Ou non. Todo comenzou aquí, nalgún lugar deste bosque que parece arrincado dalgunha ilustración das páxinas dun libro infantil. Pero é real, moi real, afortunadamente, pois esta é unha das masas arbóreas mellor conservadas de Galicia, un bosque caducifolio que nos permite imaginar como debeu de ser esta terra galega en tempos xa afastados. Achámosnos nos arredores de Augasantas, unha pequena localidade emprazada no corazón de Galicia a só 6 kilómetros da ourensana Allariz e do seu fermoso río Arnoia. Por aquí pasa a Vía da Prata, un dos moitos camiños que levan a Santiago. Hai 2000 anos, nesta terra vivían xentes que mantiñan unha relación moi especial coa natureza, da que se sentían parte indisoluble. Rendían culto ás pedras, ás árbores e ás augas. Algo disto vive aínda nos galegos actuais, que sentimos especial querenza por as árbores, pedras e fontes, e vive tamén nos nosos topónimos. Un lugar chamado Augasantas, como este, no que nos atopamos, só pode ser un antigo lugar de culto celta dedicado a algunha deusa das augas e sometido á reconversión urxente por parte dos cristiáns. E é que, cando séculos despois chegou o cristianismo, primeiro tratou de impoñerse ás crenzas anteriores, tachándoas de pagáns e prohibindo os seus cultos, pero cando comprobou o arraigados que estes estaban en Galicia, mudou de estrategia e comezou a asociar cada pedra, árbore, fonte e encrucillada a un santo, mártir ou virse. Unha intelixente manobra que lles permitiu absorber os cultos previos sen enfrontarse a eles e que é, sen dúbida, a orixe desta historia. Este é o Castro da Armea, un conxunto de gran valor arqueolóxico e histórico que permite ver como evoluíron os poboados celtas trala conquista romana. Na parte alta, nos coñecidos como Outeiro dos Póldoros e Outeiro dos Pendóns, achábase o castro prerromano. O espazo non pode resultar máis fascinante. Inmensos bolos de granito salpican a espesura, mestúranse cos restos da muralla e as bellas pedras do castro. Aquí vivía un pobo que se dedicaba á agricultura, a caza, a recolección de froitos silvestres e probablemente tamén a metalurxia. Un pobo sinxelo e esquecido e, con todo, aínda presente a través dos seus restos e dos seus rituais. Na parte baixa do Castro da Armea atópase o segundo núcleo de poboación, o poboado galaico-romano da Atalaia da Armea. Trátase dun espazo amplo, con rúas pavimentadas, casas cadradas, rede de saneamento, canles de baleirado de augas, casas de 2 pisos, pórticos, columnas. Un claro avance arquitectónico e urbanístico respecto do período anterior que fala dos indudables avances traídos polos romanos e que fala tamén dunha poboación próspera que perviviu durante séculos antes e logo da conquista romana. Nalgún lugar deste poboado vivía cara ao ano 138 ou 139 a protagonista do noso conto, unha moza de 15 anos que se chamaba Mariña e era todo o fermosa que debe ser a protagonista dun conto. Din que era filla dun mouro, algo que a esas alturas do milenio resulta farto difícil, pois quedaban 5 séculos para que os musulmáns fixesen a súa aparición na historia. Claro que hai outra opción, e moi suxestiva. Ese en realidade non era filla dun musulmán, senón dun mouro a galega. Os mouros, en Galicia, son un pobo misterioso, ose escondido baixo terra, pero que hai séculos dominaban a superficie da terra. Son os constructores dos castros e as mámoas, os artífices dos petróglifos. Son o pobo de antes, ose reconvertido por obra e graza da imaginación en seres máxicos guardiáns de tesouros. Mariña
quedou orfa de nai moi cedo, polo que o pai pediulle a unha veciña que a criase. Esta era cristiá, así que bautizou a criatura ás agachadas e introduciuna nos cultos dos cristiáns, que por entón eran unha seita marxinal. Nalgún lugar destas espesuras, entre prados e carballos, atopábase Mariña un día traballando como pastora cando pasou por ali un romano, nada menos que o gobernador da zona, que se chamaba Olibrio e que é, por si non o adiviñaches xa, o malo deste conto. Olibrio quedou namorado da rapariga nada máis vela e propúsose facela súa. Pero esta negouse e pediulle que a deixase en paz. Olibrio, fora de sí, decidiu vingarse. O romano descubriu que Mariña era cristiá, unha seita por entón perseguida porque se negaban a adorar ao emperador, e decidiu que aquela era unha excusa tan boa como calquera outra para facela súa. Exixiulle que renunciase a súa fe e cando Mariña dixo que non, ordenou que a levasen á súa mansión para torturala. Nesta mansión viviría Olibrio se isto fose algo máis que un conto. Agora non parece gran cousa, pero no seu momento debeu de ser unha sólida construción romana, vivenda e cuartel a un tempo na que residía o gobernador. Ou quizá fose unha mansio, unha desas pousadas oficiais que eran mantidas polo goberno de Roma para o uso dos oficiais e mercadores durante as súas viaxes. O caso é que aquí, ou a algún lugar similar, foi traída a Mariña do noso conto. Primeiro, Olibrio encerrouna nos calabozos, pero como a moza seguía negándose que a namorarse del, ou a absurar da súa fe, ou a ambas cousas, mandou azoutala para que entrase en razón. Pero Mariña mantívose nos seus 13. Olibrio mandou colgala duns garfos, ferila con peites de ferro. Nada, non cedía. Desesperado, o romano decidiu que se non era súa, non sería de ninguén. Condenouna a morrer queimada nun forno próximo para que non quedasen dela nin os restos. Ose, no lugar no que se emprazaba ese forno, atópanse os restos dunha construción nunca rematada, esta Basílica da Ascensión, cusa construción foi iniciada, din, polos mesmísimos templarios, cun propósito claro, cristianizar este lugar que para eles tiña un desagradable fedor a paganismo. E non lles faltaba razón, porque aquel forno no que Olibrio quería matar a Mariña era en verdade unha antiga sauna celta, un lugar no que se celebraban ritos de paso, situado nos arredores do castro de Armea, hoxe convertido en cripta e oculto baixo o chan da basílica. A planta da cripta está dividida en 3 partes. Pese a que se erixiu posteriormente un altar, aínda podemos rastresar sen dificultade os seus primitivos usos. Ao fondo, nun recinto circular cunha cúpula, achábase o forno. A sala adxacente sería o espazo da sauna propiamente dito. Aquí, os mozos celebrarían o seu paso a madurez e renacerían simbólicamente ao pasar a través da Pedra Formosa, unha gran porta de pedra cunha abertura e toscas bichas, serpes ou dragóns tallados nos seus laterais que nos remite ao ventre materno. Crese que a Pedra Formosa simboliza a Basina, a nai, a deusa fecundadora do universo. Ao atravesar a abertura, o iniciado renace a súa nova vida convertido en guerreiro. Ata aquí trouxo Olibrio a Mariña para queimala no forno. Pero entón produciuse o milagre. O deus dos cristiáns enviou a San Pedro a rescatar a Mariña. Este apresurouse o que puido, pero chegou cando a rapariga xa estaba chamuscada. Colleuna polo pelo, que asombrosamente non queimara, e sacouna dali voando a través dun pequeno burato de ventilación. Tras liberala, San Pedro debeu de quedar moi preocupado polo estado de Mariña, así que a trouxo ata aquí, ata a chamada Piouca da Santa, unha pila que estaba chea de auga, posiblemente un antigo lagar de aceite, e púxoa ao remoso para que se lle aliviasen os ardores. Ose, esta piouca é obxecto de devoción. Din que a auga destas dúas pías nunca se esgota e que é milagrosa, boa para a vista, as dores de moas e o reuma. Iso sí, para curarse é preciso ir a piouca cargando as costas con 2 pedras pesadas con forma de ídolo e dar ou 3 ou 9 voltas ao recinto. Pero sigamos coa nosa historia. Cando Olibrio decatouse da liberación da moza,
Estoupou de rabia e decidiu dar un duro escarmento para que ninguén ousase dubidar do poder de Roma. Ordenou que cortasen a cabeza da moza. A execución levouse a cabo aquí, nalgún lugar da pequena e apracible localidade que hoxe é a vila de Augasantas. O verdugo fixo o seu traballo e, ao caer ao chan, a testa da pobre Mariña rebotou 3 veces. E entón produciuse o prodixio. No lugar de cada rebote manou unha fonte. 3 fontes, as 3 de augas milagrosas, capaces de curar todo tipo de enfermidades e de expulsar aos malos espíritus. 3 fontes máxicas, que casualidade, no lugar no que antes adoraban as deusas das augas. 3 fontes que moi probablemente levaban séculos sendo veneradas polas xentes do lugar, xentes que se resistían a abandonar as súas prácticas pagáns. Grazas á historia de Mariña, convertida en santa e mártir, esas xentes puideron seguir adorando as mesmas fontes e a mesma deusa das augas. Bastou con que a partir dese momento invocaran a Santa Mariña no canto de Navea, Deva ou como queira que a chamasen antes. Un estupendo ardid para traer ao curral do cristianismo a tanto pagán solto. Esta é unha desas fontes, hoxe pechada por un muro e convertida en lugar de culto. A segunda está no interior dunha pequena capela encostada ao pazo episcopal, a capela de Santo Tomei, e a terceira un pouco máis arriba dentro da mesma vila. Mariña foi enterrada no lugar no que hoxe ves a igrexa de Santa Mariña de Augasantas, que parece case desproporcionada para tan pequeno lugar. Probablemente, igrexa e localidade surdiron e creceron ao redor da tumba e as fontes a medida que a fama destas augas e da moza, Mariña, estendeuse. Nada máis entrar no templo, sorprende o tamaño, o espazo de planta basilical, a airosa sensación que transmite a nave principal cuberta por un fermoso artesonado de madeira que se apoia sobre arcos fasóns e rematada por 3 ábsides semicirculares. É un templo impresionante, moi pouco románico, a xulgar pola amplitude do espazo, moi probablemente construído nun momento de transición ao gótico. As elevadas pilastras da nave principal sosteñen unha arquería sobre a que descansa un triforio falso, como se os arquitectos mudasen de opinión en metade da construcción. Os triforios son característicos das igrexas de peregrinación. De feito, no de Santiago, sobre as naves laterais, durmían os peregrinos. Aquí non chegou a concluirse, quen sabe por qué. No medio da nave lateral dereita érguese un templete barroco recentemente restaurado que alberga o sepulcro de Mariña, unha simple lousa de pedra branca no chan. No seu interior, se queremos facer caso dos que así o aseguran, ásanse os restos dunha moza pastora de 15 anos que foi brutalmente asasinada hai case 2000 anos por defender a súa fe, ou a súa honra, ou ambas cousas, tal vez. E este é o conto que vos quería contar. Conto, lenda ou historia, que máis dá? Un relato que atrapa a imaginación nunha terra que rezuma beleza, unha excusa magnífica para chegarse ata aquí, para percorrer os escenarios do relato e imaginar como sería a vida dos nosos antepasados. Aínda hoxe, 2000 anos despois, asombra o intenso feitizo deste bosque fora do tempo, de cuso chan brotan gigantescos bolos de granito de formas caprichosas. Un lugar para pasear e sentir o lateso da terra, mentras os ollos recuperan a serenidade.